Os curas párrocos de Santa María Antiga do Caramiñal e Santa María do Xobre e Santiago do Deán presentaron esta mañá a programación relixiosa que se desenvolverá nestas parroquias e que dá a comezo mañá mesmo. Manuel Antonio Millán comezou a presentación asegurando que a pobra conta coa Semana Santa máis antiga de toda a comarca do Barbanza. Acto seguido explicou o programa de procesións. Tamén nesta parroquia de Santa María Antiga do Caramiñal o día 20 de marzo, domingo de Ramos, eh ás 11 e 30 da mañán na plaza do Cantón teremos a bendición, a procesión e a misa. Escenificamos a entrada de Xesús en Xerusalén e procesiónase unha imaxe de San Xoan Apóstolo e Evangelista que portan a súa man esquerda unha palma levada por 24 xóvenes da catequese parroquial. Pola súa banda, o administrador da Igrexa de Santiago do Deán destacou algúns dos actos que se levarán a cabo nesta parroquia. A continuación, celebramos a buena procesión ao templo, a misa, donde os rapaces, cos catequistas e algúns outras personas pues, van a facer a letura da pasión do Señor, pero para os nenos. O sea, unha producción especial preparada para eles e despois, aí a, despois ao terminar a misa a procesión que chaman da borquiña ou da borquita esa procesión donde vai un neno montado nun borquiño e facemos e representando a entrada de xesús no templo Durante o acto de presentación tamén estiveron presentes José Francisco Millán, presidente da Confradía do Santo Cristo e Oración do Horto, e Manuel Pardavila Durán, vicepresidente das mesmas.